vou intentar ser rápido, insisto, David, encantado, creo que a xente daqui xa falamos nunha entrevista ou algo. Vou intentar ser rápido para que non estés que escoitándome todo o tempo, que senón vai ser moi pesado. Pero eu pertenzo a un equipo que se chama Planificación Tech, temos certa experiencia en planes de mobilidade, xa fixemos 10 ou así, todos en concellos pequeniños ou medianos, como Burela, e a comunicación é moi importante porque moitas veces as medidas que se proponen están mellor pensadas do que parece, interpretanse mal ou sentan mal. Cuanto máis diálogo hai entre a poboación e o concello que ten que implementar estas medidas, pois mellor. E moitas veces detectanse cousas novas, problemáticas novas que non fomos capaces de detectar. Eso pasa con todos os procesos, evidentemente. Bueno, o caso, o plan de mobilidade faise, para aquí, para non interrumpir moito, para ordear os cambios necesarios durante os próximos anos para mellorar a mobilidade. Moitas veces, cando se pensa na mobilidade, pensase nunha rúa concreta, ou nunha serie de rúas, nos problemas que teñen, cando se pensa tradicionalmente, se pensaba dentro dos concellos, cambiábase algo, e despois ese algo tiña consecuencias en outras partes da cidade que non estaban previstas, e trae problemas. Entón, pensar que se vai facer nos próximos anos e levar as cousas pensadas de antemán, ordeadas no tempo, é importante. E cando falamos de mellorar a mobilidade, cando se fala de plan de mobilidade sustentable, moitas veces as persoas interpretan como que a sustentabilidade é algo casi ideolóxico, non de ecolóxico, non de hai que ser ecoloxistas para pensar estas cousas. Pero a verdade, como técnico, como vexo, independentemente de que se mellora a nivel ecolóxico, afórrase emisións de CO2, etc., para mí é unha cuestión máis de eficiencia, porque todos facemos percorridos diarios, facemos moitos percorridos diarios, movémonos moito, e cuanto máis cómodos, agradables e seguros son esos percorridos, normalmente mellor é para nós, para a nosa saúde, para o noso bienestar psicolóxico e físico tamén. Entón, este plan centrase en mellorar cuestións relacionadas coa seguridade, sobre todo coa accesibilidade. E, sobre todo, intentamos que fora un plan moi pragmático. A medida que fomos facendo o traballo, apareceron moitos problemas pequenos, e intentamos que fora un plan moi pragmático que fora resolvendo eses problemas para que fora máis fácil moverse dentro da vila. Non tanto plantexar grandes solucións, falaba antes, este é un plan un pouco conservador no sentido de que non presenta como un gran cambio ou grandes cambios, simplemente solucionar pequenas cousiñas para que vos sexa máis fácil movervos dentro da vila. O plan de mobilidade centrase en cuestións evidentemente relacionadas coa seguridade, coa accesibilidade, tamén coa sustentabilidade e coa saúde, dicir, cuanto menos transportes obrigados se fagan en coche mellor, pero non se trata de obrigar a xente a nada, evidentemente, e facilitar que quen queira camiñar, quen poida facelo, que o faga en condicións de seguridade e accesibilidade, que o transporte sexa máis fluido e eficiente, de tal onde hai problemas, conflictos, choques, atascos, etc. E sobre todo tamén facilitar unha boa relación das persoas co seu entorno. Isto é un pouco así cuestión de fondo, despois podemos ver un pouco máis. Para que vexades un pouco que os traballos están sustentados nun análise, nun traballo un pouco técnico, non é un pouco un brindis ao sol, isto facémolo así porque nos apetece, que dar unha noción do que fixemos. Os traballos de análise técnico consistiron en aforar o número de vehículos que pasan por determinados puntos do concello. Vixemos 10 puntos máis ou menos importantes, dentro dos puntos así por os que pasan máis vehículos. Aforamos os coches en 5, os vehículos, todos os vehículos en 5 horarios distintos, 2 días, un de verán ou en horario lectivo para ver un pouco tamén como o comportamento cando están funcionando os colegios, etc. E outro máis ou menos por esta época tamén, o ano pasado, para ver un pouco tamén o funcionamento de verano e ver un pouco as diferencias entre esos dos funcionamentos. Tamén fixemos algo parecido cos fluxos de peóns para ver por onde se move a xente de maneira natural, que percorridos se fan prioritariamente. Aforamos menos puntos, pero tamén un pouco nesa dinámica, distintos horarios, distintos días. Medimos a cantidade de ocupación que ten cada un dos aparcamentos, non solamente as bolsas de aparcamentos, senón tamén o aparcamento da rúa. Non chegamos a toda a vila, pero casi aforamos todo. Tamén o fixemos en 2 horarios distintos, durante a mañá e durante a tarde, tamén en 2 días distintos. Ver que cantidade de ocupación ten cada un dos aparcamentos por zonas.
aparte disso, pues, un pouco máis de traballo de ordenador, de estudiar as actividades económicas, interesanos moito tamén entender a actividade da pé de rúa, temos a mapeada, as condicionantes xeográficos tamén, evidentemente, a demografía, cuestións específicas de seguridade e de accesibilidade que fomos analizando ao pormenor, neste caso. E eu non son de Burela, a verdade, pero xa casi un pouco sí. O sea, temos bastante caña neste plan de mobilidade, a participación, intentamos falar con cantas máis persoas mellor, evidentemente non dá para falar con todas as persoas e tamén un pouco para eso están estes procesos, pero fixemos 212 enquisas, que tamén este é un concello bastante participativo, agradeces. Con esas enquisas tomamos datos técnicos, pero tamén tomamos datos un pouco das vosas vontades. Fixemos 20, puxen 20 porque non fixen máis, pero bueno, 20 entrevistas a persoas relacionadas coa mobilidade. Fixemos 3 mesas de proposta de participativas nas que máis ou menos fomos deseñando propostas encamiñadas sobre todo aos percorridos da rapazada. Puxen 6, pero non sei quantas fixemos moitas. Reunións coa gobernanza para que nos foran trasladando, tamén con Aldón, con Begoña, para que nos foran trasladando cousiñas que les vían de, sobre todo, temas relacionados con problemáticas específicas de aquí. Incluído tamén unha coa oposición para que tamén puderan trasladarnos problemas que les ven sobre a mobilidade do Concello, e unha xornada de Portos a Vestas na Semana da Mobilidade do ano pasado, e elaboramos, para que vexades, un mapa no que, bueno, aparte de todas as actividades económicas no Concello, intentamos clasificar as cuestións que nos fostedes dicindo en problemas específicos, en cuestións que son xa máis hábitos, cousas que facedes normalmente, fortalezas tamén, cousas boas que vedes con potencial, zonas que vedes con potencial, e propostas concretas que nos dicíades de isto eu faría esta outra cousa. Estas dúas capas, a da participación, a vosa, digamos, a que nos trasladastedes vos, e a técnica que explicaba antes coas medicións, intentamos con esas dúas cousas en paralelo facer unha diagnose dos principais problemas. O plan de mobilidade está moi feito a medida. Este en concreto ten moi poucas cousas genéricas de hai que facer un cambio de... non, bastante cousas específicas. O Concello de Burela, isto non sei moi ben como explicarlo, porque eu como traballo nesto, vou un pouco para atrás. Como traballo nesto vexo como moi fácil, pero o Concello de Burela, como, non sei como dicirlo, tedes como o talento para unha mobilidade sustentable moi boa, tedes as particularidades xeográficas para que funcione moi ben os percorridos a pé, en bicicleta, que teñades un tráfico máis ou menos fluido, polas vías de xerarquía superior, etc. E incluso tedes oferta de aparcamento máis ou menos ben repartida, pero moitas veces non se entende, non se sabe. Cando analizamos o mapa, este mapa de densidades, non? A densidade da población, en 2 kilómetros máis ou menos, que son camiñando, dependendo de quen sexa, non? Pues, non me pode llevar máis, pero uns 30 minutos, están prácticamente todas as actividades, bueno, unha grande parte das actividades económicas, dos usos diarios que podes facer, e tamén unha parte importante da poboación. Entón, xuntase iso, esa mixicidade de usos, tamén a poboación está mesturada, xuntase con unhas condicións de planeidade, podedesmo discutir, pero bastante boas, comparado con outros concellos, non? Polo menos ao longo da liña que vai paralela ao mar, a planeidade é bastante boa. Se nos achegamos evidentemente cara ao monte, algunhas pican para arriba, se queres chegar ao Hospital do Mar xa tedes un poquinho máis de dificultades, sobre todo se sois persoas máis maiores ou vais en cadera de rodas, pero hai certa mobilidade longitudinal que é relativamente sinxela, e iso coincide bastante ben co percorrido entre a zona dos Castros, o Colexio da Virxe do Carme, e a zona dos institutos do Colexio Sur. Vale. Tamén tedes o que moitas veces moitos concellos pedían aí atrás, que era a circunvalación feita, circunvalación entre comillas, o tráfico gordo dos camións que non van a parar a Burela para nada, que simplemente están pasando de camiño, xa van pola nacional, xa non se mete para dentro do pobo, nin vos ocasionan molestias, eso dixestes nos. Non tedes ese problema que teñen moitas vilas que están como cortadas por unha gran autopista, que están pasando camións todo o tempo, que non se pode cruzar, etc. Están un pouco segregados dese gran tráfico, non? E conectados a él. Bueno, despois tedes outra serie de condicionantes que poño aí
falo de conectividade, que son o mar e o tren. O mar conecta, Burela especialmente, a través do porto, conéctanos co mundo, o que queirades, non? Coas actividades económicas, é dicir, evidentemente conecta, pero tamén supón unha fronteira, porque a partir, evidentemente, no mar, salvo que teñades un barco, non vos vades a mover, non a diario normalmente. Pasa algo parecido coa vía do tren, que visto desde fora, cando cheguei aquí nas primeiras análisis, pensaba, a vía do tren, potencial tremendo, porque tedes unha estación intermodal no medio do concello, que moitos concellos estánse peleando para conseguir unha estación intermodal, no medio do concello perfectamente ubicada, pero a vía do tren ao mesmo tempo estreita moitísimo as comunicacións que tedes entre as dúas partes de Burela, a que se estende ao longo da calle Pardiñas e a parte da Burela na que estamos agora mesmo. E todas as persoas e todos os coches que queiran ir dunha a outra teñen que pasar polos mesmos 2-3 puntos. E todo o mundo vai pasar por ali, e iso é inamovible, dende o concello. É dicir, podes iniciar unha negociación con Adif, non sei que, pero son procesos super longos e hai que telos moi pensados, é moi difícil de variar, pero a priori as condicións son esas. Todo o mundo va deste que pasar e iso é inamovible, eu non o podo tocar, non podo plantexar un gran cambio aí, porque non se vai facer. Entón, esos son dos condicionantes máis importantes do concello. Insisto, talento, o sea, tedes, para montar a cidade ben comunicada, etc., tedes os condicionantes básicos. Da diagnose que falábamos antes, ao mesmo tempo da participación e da parte técnica, detectamos unha serie de problemas, grupos de problemas. Vamos a agrupar aquí, evidentemente son moitas as cousas que nos trasladastes e non temos solucionado todas, pero como por grupos sí que se poden explicar. Primeiro vamos a explicarlos por zonas, despois hai algúns problemas que non teñen unha zona específica. Evidentemente, na zona dos castros arriba, en torno ao colexio, moitos dos problemas xiran, non é unha zona moi densa, moitos dos problemas xiran en torno á actividade do cole. O cole genera horas punta, e nas horas punta hai moito tráfico de cativos, de coches, que van deixar os nenos, e aí montas un pouco de lío. Tamén o que falábamos antes de estreitamentos, o paso da vía do tren, etc. Pero, bueno, casi todo ten que ver con iso, e un pouco tamén coa pendente, porque para subir ali tamén hai un pouco de tal. Pola outra beira, no polo sur, temos os institutos e o hospital. Antes as cidades facíanse un pouco así, antes. Tendes a non facer así. A superespecialización xenera problemas. Antes facíase unha zona residencial superespecializada en ser residencial, unha zona industrial superespecializada en ser industrial, unha zona de equipamentos de colexios superespecializada en equipamentos de colexios. Eso fai que os ciclos de horas punta se tensen moitísimo. Toda a xente vai, todo o mundo dun para outro, todo o mundo dun para outro, todo o mundo dun para outro. A nivel de mobilidade é un caos. Entón, cada vez máis as cidades pensanse de outra maneira, pero vos partides da base na que tedes todos os equipamentos aí, e iso non se vai mover tampouco, e é algo co que hai que contar. Entón, isto que genera, o que xa sabedes, horas punta moi bestias, con moita xente indo levar os cativos, con moita xente saindo dos colexios ao mesmo tempo, en coche, a pé, os aparcamentos enchéndose, vaciándose, é un sistema como corazón de sístole de diástole, pum pum, pum pum, pum pum, pum pum, moi bestia, para os usos de coches especiados. Polo medio, tedes a calle Pardiñas, que é un pouco a vía para todo, esa vía xerárquica grande que funciona ben, casi sempre, non? Que dá para moitos tipos de tráfico, xente camiñando, xente en coche. No centro hai unha serie de problemas así xerais relacionadas, a min chamoume moito a atención o que me dixestes, relacionadas coa visibilidade nos cruces, que a veces hai problemas de que non ves a alguén que está cruzando, ou que está cruzando non está vendo o coche, sobre a prioridade, quen dá prioridade a quen nos pasos peoniles. Bueno, cuestións xerais de accesibilidade e de aparcamento que poden ser xeralizables a máis zonas, pero bueno, eso podemos ver así un pouco máis a fondo. E despois hai problemas que non afectan a zonas concretas, sino que son máis ben xerais. Dixestesnos que non hai transporte público. A min alucinoume, porque en teoría tedes unha estación de tren, tedes unha estación de bus e tedes conexións resoltas, non? Os contratos de arriba que van a, bueno, Beiro e tal. Cando detectamos estas cousas, normalmente ten que ver, ben, que os horarios non se axustan ao que necesitades vos, que os destinos non se axustan ao que necesitades vos, unha mezcla das dúas, ou tamén falta de información clara sobre os horarios e a onde van os autobuses, as paradas que fan. Por exemplo, a miña avoa antes collía sempre o bus para ir á praia, a miña avoa xa é moi maior, e agora
non o colle porque cambiaronlle fai pouco por completo os horarios, as paradas. Esa inseguridade que sinte ela de non saber se vai pasar o bus, non saber se vai pasar o tren, é algo que tamén se pode compartir con información. Sobre o uso do tren, o Concello ten poucas capacidades de intervención, pero dentro das que hai están as de defender os intereses e agrupar os intereses das persoas que desde aquí, se tedes a noción de que non hai bus, é porque algún problema hai. De seguridade, vou recalcar o tema da visibilidade nos cruces, alén dos problemas que pode haber no entorno dos colexios, non? E da visibilidade dos cruces é algo así xeral, e tamén falando, por exemplo, cos taxistas e con máis xente, dixeronnos que como que aquí en Burela a prioridade nos pasos peoniles era un pouco máis discutible. Que en outros sitios, se ven un paso peonil, en Viveiro, por exemplo, sí que teñen a costumbre de parar todos os coches cando vai pasar un peón, e aquí, bueno, dubídase, non? Que a ver quen lle cede a quen, cando non debe ser así. Para a bicicleta detectamos un potencial moi grande porque tedes os paseos marítimos e están desconectados. Isto dixeron moitas persoas e é un conectándose complicadete, pero bueno, hai propostas nese sentido, non? O uso que facedes da bicicleta normalmente é recreativo, cando podería ser tamén funcional, non solamente para os fines de semana, sino tamén utilizalo para percorridos medios, de ir a traballar ou cosas así. Entón, posibilitalo, insisto, é a idea do Paso do Prende Mobilidade, posibilitar que se faga, non olvidar que se faga, posibilitalo é unha liña de traballo interesante. E deses problemas de accesibilidade específicos, fixemos un mapa inteiro con todos os problemas que detectamos, que nos dixestes vos e que detectamos nos de accesibilidade, para ver se se poden ir solucionando, priorizando algunhas zonas, pero para ver se se poden ir realizando. Esta diagnose que fixemos, meto esta cousa de números para que non se para recalcar que non é unha cousa ideada e inventada por nós, é dicir, intentamos estudiar a fondo os vosos hábitos de mobilidade, os atascos, as prioridades nos cruces, os horarios, en que horario funcionan unhas cousas, non funcionan outras, é dicir, os cambios que propoñémolos como un itinerario de cambios para chegar a unha mellora. Intentamos atopar sempre as causas do problema, e as causas do problema a veces non son solucionar inmediatamente o que se ve como problema, solucionar outra cousa, solucionando no campón, podes quitar un problema na zona dos Castros, por exemplo, ou na Avenida da Mariña. Con esta diagnose, xa digo, insisto, a medio camiño entre o que nos dixestedes vos, o que fomos medrando nós, intentando ver en que tedes razón, en que non tedes razón, en que tiñamos nos razón ou non, contrastando esas dúas cousas, fixemos un plan que ten 54 medidas, por iso o alcalde se dicía que son moitas medidas. 54 medidas están moi feitas a man, feitas a propósito para o Concello. Solución de problemas concretos, agrupámolas para que tuveran unha unidade, unha coherencia temática en 5 liñas de actuación. Unha delas vai a mellorar os recorridos peonís para que as persoas que vayan camiñando ou en calidad de rodas poidan facer de maneira máis cómoda. A primeira liña. Despois intentamos propoñer algo en relación cos percorridos ciclistas, algo creíble no medio e longo prazo que se poidan chegar a conectar esos paseos marítimos. Para o transporte público tamén quixemos meter unhas cuantas medidas para que o Concello inicie un pouco a dinámica para mellorar ese servicio, que poida facer dende as súas capacidades. Para o tema do aparcamiento tamén intentamos atopar, despois explicamos un pouco a fondo cada unha destas liñas, polo menos, pero intentamos atopar as maneiras de facelo máis fluido e máis eficiente e como se pode mellorar a oferta nalgúnas zonas para que vos sexa máis fácil aparcar. Sobre todo, vencer esa frustración que hai moitas veces de buscar onde aparcar en torno ás mazas do centro. E a última liña, a de circular, a circulación, é donde vou a insistir na que non metemos grandísimos cambios, que axustes temos que facer nalgúnas das calles, nalgúns dos cruces, para que polo menos as medidas que están pensadas antes funcionen ben. Pequenos cambios, casi todo pequenos cambios, que fagan que o resto das propostas funcionen. Vai volando. Aquí. Esta é a primeira parte da proposta. Todo parte de aquí. Xa partía dende o primeiro momento, fomoslo consolidando un pouco nos traballos que fixemos, sobre todo no obradoiro de proposta. O que vedes a esquerda é un mapa voso que fixemos no obradoiro de participación en que queremos seguir traballando, que pensamos que é moi importante. Habería que consolidar un percorrido, polo menos un percorrido, que una de norte a sur o
por ela, no que as persoas que vayan camiñando fagan nas mellores condicións de seguridade e de accesibilidade. Empezar por aí, non intentar solucionar todos os problemas de golpe, priorizar se cadra este percorrido e aseguralo, digamos. Esta espiña dorsal peonil é algo que podería estar sometida a debate, as súas distintas variantes, pero falando un pouco tamén, eso, con todo o mundo, vendo un pouco o resto de variables, polo menos algo que conecte dentro dos institutos, dentro do Perdouro, polo menos, cara a Arcadio Pardiñas, que vaya por Arcadio Pardiñas, alternativamente pode ir por abaixo por Mariñeiros ou a Fonte, vaixe por Fogarai e se meta por, nos propoñemos, Emilia Pardo Bazán, para chegar a Altos Castros directamente, que conece tamén co parque de Rosalía, pola parte de abaixo, etc. Intentar que ao longo dese eixo os rapaces que xa o fan poidan camiñar super seguros, e que ese é o camiño que utilizan sempre os rapaces e os pais que os días que van con eles, non? E que tamén o resto da poboación pode utilizar esa espiña dorsal para moverse. Nunha segunda iteración poderías estender esa liña peonil cara a outras zonas. Cando falo de peonil, quero tamén desfacer mitos, porque moitas veces pensas que se trata de peatonalizar e non deixar entrar os coches. En ningún caso é así. Cando se fala de peonil, o primeiro paso é reducir a cantidade de coches que teñen que pasar obligatoriamente por aí. Os axustes que podemos facer é facilitarles que vayan por outras vías próximas, parecidas, paralelas, desatascar outros nudos para que poidan facilitar, para que poida ser fácil dar a volta e non ter que pasar por aí. Pero cuanto máis cruzas os coches coas persoas, máis conflictos tes a nivel de seguridade e a nivel de problemas. Entonces, a nosa primeira proposta é consolidar ese percorrido peonil. Esa espiña dorsal é unha das estrategias que estamos intentando poñer en marcha. Despois, cando rematemos esta presentación, queremos empezar con isto e poñer en marcha un comité de camiños seguros, que iso teñen moitas cidades e moitas vilas, e que pensamos que funciona moi ben para que estos cambios se vayan facendo. Para o comité de camiños seguros, o que fai que dende a escola, dende as asociacións de nais e de pais da vila tamén se impliquen en fomentar que os rapaces e as rapazas poidan ir camiñando sós e soas aos centros educativos. Con educación, coa colaboración dos comerciantes locais, que tamén moitas veces aportan, axudan, guían aos rapaces, con un pouco de hábito, con boas praxes de civismo, non? Do resto de persoas implicadas, que axudan, que colaboran, podese chegar a que os rapaces adquiran maior autonomía e poidan ir chegando aos centros educativos con un pouco de facilidade. Para eso deberían ser poñer en marcha as medidas que faciliten que polo menos este eixo ou algún similar sexa o máis seguro posible. Nesta liña, dentro desta liña de traballo de mellorar os percorridos a pé, facilitalos, tamén temos sobre todo unha estrategia, chamamos de plan de orellas, así cariñosamente, puxen aí, bueno, non me dá moita vergonza, chamamos de orellas. Nos pasos peoniles, sabedes que moitas veces teñen unhas pequenas extensións dos dous lados, nos que non se poden poñer nin contenedores, nin farolas, nin carteles, nin se pode aparcar para ampliar o campo de visibilidade dos coches que veñen. Si que hai nalgúns dos cruces do centro, pero moi poucos. E parte dos problemas de visibilidade e de seguridade que experimentades nestos cruces teñen que ver con eso. O plan de orellas o que fixemos foi establecendo distintas prioridades, marcándolle máis prioridade, evidentemente, esta espiña dorsal e algunhas zonas máis, que esos pasos peoniles se modifiquen para evitar que se poñan contenedores ou obstáculos visuais que impida que o peón poida ver o coche e que o coche poida ver o peón. Dentro desos cruces que queremos que teñen que mellorar a seguridade, marcamos 6 cruces estratégicos que pensamos que teñen que ter máis rango, que non solamente basta con poñerlle orellas, sino que tamén habería que elevalos para que os coches que pasen por ali aminoren un pouco a velocidade antes de pasar, amplialos seguramente un pouco máis do que ten de ancho mínimo un paso peonil, que son 4 metros,
e cambiarlle un pouco o pavimento para que quen circule por aí o faga notando con rugosidade que esa é unha zona de prioridade de cruce das persoas. Esos 6 cruzos distribúense nos puntos que vemos ali, non? Pois, por exemplo, eso cerca do Pelouro, en Ejogarai con Arcadio Pardiñas, xusto en Ejogarai diante do Concello, non? Aquí diante, para poder xuntar as dúas partes, non? Zonas nas que se siguen, poden seguir pasando os coches, o que pasa é cando cheguen, teñen que parar, aminorar, montar un pouquiño, sin que sexa un mítico golpe bestia e tal, sino con unha pendiente tendida, pasar por unha zona un pouco rugosa, notar co coche que está nunha zona na que mandan os pedos e seguir o teu camiño tranquilamente. Algún así dos máis inmediatos, os que están máis cerca, este o que diamos de... Bueno, recoñecédelo, non? Ejogarai o... Só desde aquí, vale. Claro, víamos que moitas, cando mediamos os fluxos peóneos, víamos que moita da rapazada collía ese camiño directamente. É un camiño natural, que non está consolidado, non? Ese pequeno cruce que une para baixo. Claro, estaban meténdose para un lado, cruzando para outro, baixando para baixo, dando un pouco a volta daquela maneira. Claro, si conseguimos consolidar ese camiño, esa espiña dorsal peonil, estas son a clase de medidas que deberamos facer. Aquí está un pouco atenuado, pero sí que se ampliaba un poquinho a acera por un lado, aproveitarse para meter un árbore e un banquiño aí, a sombra, bueno, facer como pequenas intervencións, insisto, pequenas intervencións medidas, hai unha máis grande, evidentemente, máis orzamento, pero que faciliten que aquí nesas zonas, pois por lo menos nestas zonas, xa un tráfico de persoas máis fluido. Outro dos camiños, outro dos cruces seguros así prioritarios, de maior dimensión, por exemplo, estaba dentro na Avenida da Mariña, entre a Praia Urbana, Paseo Marítimo, bueno, e as casas baratas, que é un entorno así bastante particular que tedes aquí. No que propoñemos é eso, tampouco é un cambio radical, ao longo dunha pequena liña, de uns cuantos metros, este, por exemplo, é un pouco máis extenso, pero bueno, será, non sei, 12 metros, por exemplo, de longo. Subir a plataforma, cambiar o pavimento, e que sexa plataforma única para mellorar as condicións de accesibilidade, e se se pode plantar algún árbore, son friki das árbores, pero bueno, cada un o que vexe. Se cada algo de mobiliario urbano e facer este entorno como este cruce a praia que fai moita xente, pois facelo máis amable, pois que se pasen un poquinho máis despacio do que pasa. Sin eliminar carriles, sin grandes cambios que poidan ser molestosos para vos. Bueno, hai moitas medidas máis, así pequenas, que van cambiando cousas, céntrase moito en completar os percorridos que xa estades facendo normalmente. A liña de bicicleta é un pouco máis concisa, solamente ten dúas medidas. Unha de reconexión ou de conexión, dos paseos marítimos, nos que se propoñen dúas alternativas distintas, valorando a cantidade de plazas de estacionamento que se poderían perder, o custe que se podría perder ou as reformas parciais que habría que facer para darlle acougo. E tamén unha pequena medida para fomentar o uso da bicicleta, pois eso, asociando a difusión, divulgación, etc. para evitar, pero o primeiro sería facilitar. En torno ao bus e o tren, como dicía o Concello, non pode facer moitísimo coas liñas que xa hai, porque eso depende da Xunta, pero promovimos o seguinte: o primeiro, informar, mellorar a información que hai sobre o bus, é dicir, divulgar. Polo menos poñer na parada de bus ou cerca das paradas de bus algún cartel que indique que horarios hai, onde están, etc. Ou na web do Concello vincular, dar noticias, para que a xente estea máis informada posible, así que sexa por descoñecemento, que non teña esa excusa. Tamén que se informe e que vele polo cumprimento dos horarios, se non se están cumprindo, porque nos dicía que non se están cumprindo os horarios, bueno, pois que vele, que pregunte á compañía tamén que por que non están cumprindo, non? Despois tamén propoñamos recoller información, como fixemos para o plan de mobilidade, pero xa específica das necesidades de desplazamento de largas distancias ou medias distancias, facer un estudio no que diga as persoas de Burela precisarían estes horarios e precisarían estes destinos para moverse. De telos, poderíase mellorar o servicio de bus para eles. Con esa información xa é máis fácil que o Concello se poida mover e poida ir a quen corresponda e dicir, bueno, pois con estas necesidades podese plantexar un servizo de bus máis eficiente, que se xa económicamente rendible, tedes esta información de base e se cada hai estrategias que poden mellorar o transporte.
ou incluso valorar, que tamén está metida no plan de mobilidade como posibilidade, valorar a posibilidade de financiar un servizo de autobús a nivel de concello, un servizo con unhas cuantas paradas que faga paradas pois, nos puntos nos que teñen máximo servizo e que conecte distintas zonas. Tamén está pensado facelo a escala de Mariña ou con máis concellos, que eso se pode plantexar, firmar un convenio para, isto tamén ten os seus obstáculos legais, pero, bueno, ao final é papeleo, que é máis fácil que andar gastando diñeiro en vías de tren. Que poida unir as necesidades de varios concellos, facer unha ruta por aquí, achegarse a Foz, por exemplo, facer unha ruta en Foz, volver e conectar os dous, ou Viveiro, Ribadeo, dan igual, xa non me meto. Facer un estudio para detectar eso, cuáles son, que é o que necesitas. O tema do aparcamento merece unha reflexión. A nos costounos acabar de entender de onde viña o problema, e pode que o que vos diga non vos convenza, se cada podes demostrar o contrario, pero hai moitos aparcamientos que están, sobre todo bolsas, que están medio vacíos a maior parte do tempo. O que vedes aquí é a zona centro, Arcadio Pardiñas e Arcadio Pardiñas e Fogaray, están postos os fluxos principais de vehículos con fechas negras, que é o que facedes normalmente, os giros que dades normalmente, etc. En amarelo vedes os estacionamentos principais desta zona coa súa porcentaxe de estacionamento, coa súa porcentaxe de ocupación media. É verdade que fixemos un pouco de trampa, se queredes, e puxemos a media entre inverno e verán. Vale, en verán pode que estean un poquinho máis desocupados que en inverno, un poquinho bastante, pero bueno, non é significativo como para non tomar estes outros como válidos. Claro, as bolsas de aparcamento da Condesa a baixo do Porto, da Marquesa, perdón, a baixo do Porto, bueno, algún máis tamén da periferia, están con porcentaxes de ocupación media por debaixo do 50%. As bolsas, Eso non quere dicir que na calle non este apetado, que moitas das calles, Rosalía, sobre todo pegado aquí e tal, está cheo. Pero algunhas destas bolsas non teñen unha ocupación moi grande. Entonces, intentamos reflexionar porque moitos de vos nos dicidas que tedes problemas para aparcar, porque non vos queixades por gusto. O que detectamos é que existe unha recirculación constante de coches que baixando por Eijo Garay, métense por Leandro Cucurni, suben por Curros Enrique e dan a volta por Vixe do Carme para volver a incorporarse, para atopar plazas de estacionamento nesas rúas. É a única cuestión que explica sobre todo o xiro que vedes abaixo en Leandro Cucurni con Curros Enrique. A prioridade aí en moitos outros sitios fai ver que estades dando voltas para aparcar aí, moitos, non digo que fagades todos, cando tedes estacionamentos cerca, relativamente cerca, bolsas de estacionamentos. As que están evidentemente máis caro están un pouco máis petadas, esas moitas veces non, perdón por utilizar así, en fin, petadas ou cheas. Claro, non ofrecen moitas veces. As rúas por aí están cheas de vehículos, entonces constantemente estáse buscando por aí. Entonces, nunha recirculación un pouco máis longa, poderíase chegar ás bolsas principais que están a un minuto máis, camiñando dos destinos principais. A verdade estrutural é esa. Entonces, as medidas que propoñemos en cuanto a estacionamento é, sobre todo, concentrar o estacionamento en zonas clave, que en torno aos percorridos principais en coche, as bolsas ofrezan un servizo suficiente para toda a demanda que teñen, vale? Que cando collades o coche, intentar fomentar que cando collades o coche vayades a aparcar, xa vayades ao sitio onde sabedes que tedes sitio, e non andedes dando voltas porque vos molestades uns aos outros e acabades frustrados e enfadados. Ademais diso, aumentar, na medida do posible, é unha pelea do Concello, a oferta de estacionamentos en bolsa frente á oferta na rúa. Para algunhas das medidas que queremos, por exemplo, para o plan de Orellas, hai que quitar algunha plaza de estacionamento. Non é quitar unha rúa entera, pero sí que quitar plazas, por lo menos as que están molestando a visibilidade. Entonces, en caso de aumentar o estacionamento, aumentarlo en bolsas, non
non meter máis plazas na rúa porque moitas veces estreitan as peirarrúas, fan que a xente este entrando e saindo e interrompindo o tráfico, entón un pouco máis nesa liña. E despois, relacionada coa estrategia de camiños seguros, intentamos implementar, ou propuxemos implementar, os Bica e a Rinca. Os Bica e a Rinca son zonas de estacionamento curto. Chamamos de Bica e a Rinca porque estamos asociando moitas veces aos nenos. Estacionamento de curta duración. Chegar, parar, a deixar alguén, con mobilidade reducida, por exemplo, cerca do centro de saúde ou do hospital, que se poida baixar tranquilamente cerca da porta e seguir co coche para buscar onde aparcar a 5 minutos ou 2 minutos, ou seguir para casa. Son zonas de estacionamento moi limitado no tempo para evitar cousas como que a xente monte encima da acera, aparque en doble fila, deixe o coche ali non sei que para facer un recado, é dicir, que podes chegar, parar un segundo, controlado pola policía local, e que pouco a pouco os hábitos de estacionamento leven a que se utilice de maneira fluida. Entón, en torno aos determinados puntos, institutos, colexios, tamén, insisto, centro de saúde, propoñemos unha estrategia de Bica e a Rinca, que é cuestión de acostumbrarse. Ao final, ao principio é un pouco raro, porque non se coñecen as reglas e tal, pero é cuestión de acostumbrarse. Suele fluidificar bastante o tráfico. E por último, está a cuestión de circular, que como dicíamos, circular en coche. Que como dicíamos, o que propoñemos é que os pequenos axustes que están no plan sirvan para facilitar as mobilidades que plantexábamos antes, o percorrido, sobre todo o percorrido seguro que plantexamos no eixo norte-sur. Ordenar as circulacións pasan por liberar algunhas zonas de tráfico, non prohibir o tráfico, sino facer que os coches teñan alternativas máis fáciles para circular e concentrar as notas que son as vías de xerarquía maior. A calle Pardiña sigue sendo unha vía grande, a Avenida da Mariña sigue sendo unha vía grande e son as vías de maior amplitude que tedes, entonces, que tamén por hábitos son as que máis utilizadas para os desplazamentos longos. O resto de vías teñen os seus propios problemas e as súas propias oportunidades. En torno aos institutos hai problemas de atascos en horas puntuais, entonces hai problemas específicos que seguramente despois, cando fagamos o comité de camiños seguros, a primeira reunión, quereremos discutilo para ver un pouco como podemos parar esas problemáticas. En xeral, a cuestión é que os coches, cando falamos de xerarquía viaria, hai vías de maior xerarquía polas que teñen que poder circular os coches super cómodos e outras vías nas que os coches teñen que ter máis cuidado para que os peóns poidan camiñar un pouco máis cómodos, seguros e mellor. As 54 medidas, claro, no plan, algunhas delas levan un esquema asociado, definición, xa maior pormenor e detalle, intentamos darlle orzamento a casi todas, polo menos orientativo, non é fijo, porque non se pode facer a nivel de proxecto todo, pero sí para que o Concello poida valorar as cuestións. Intentamos asignarle un plazo de execución priorizando algunhas cousas, deixando para máis ao futuro outras. Eso fixémolo en base ao que nos dixestedes vos, a parte do noso criterio que nos dixestedes vos. O plan está pensado para que se vaya implementando ao longo de 12 anos e ten un orzamento aproximado de 6 millóns de euros que non todo seguramente poida sair do Concello, vai haber que buscar financiación de Estado, de Europa, de distintas fontes, ou hai medidas que se cara non se poden facer porque son demasiado ambiciosas, eso vai haber que ir vendo, e para iso está posto en marcha tamén un plan de implementación que inclúe ir valorando con vos as medidas. Normalmente isto non se fai, é moi arriscado implicar as persoas nas tomadas de decisións, pero na miña experiencia, se non é con diálogo, as cousas non se fan ben. Propóñense cambios, a xente protesta, os gobernantes botanse para atrás por medo, a oposición aproveita para meter cizaña con isto, outra xente que moitas veces tal, e moitas veces para non cambiar nada, outras veces para así cambiar cousas. Pero no plan de mobilidade están recollidas as prioridades de cada unha das cuestións temáticas que se poidan mellorar, a vosa prioridade, a fonte destas valoracións son as enquisas,
gustaríanos que pouco a pouco, non sei, ao longo dos seguintes anos se sigan facendo estas preguntas, que se sigan facendo preguntas de esta medida que tal funcionou en un ambiente no que se poida aportar e dialogar como adultos, ver se se poden incorporar novos problemas que nos non detectamos ou que surdiron despois e que non fomos capaces de adiantar, e que poidados ir